a continuar coa explicación do tema 11, vale? Ose concretamente vou a explicar as páxinas 260 e 261, que se corresponde coa pregunta 2, vale? Factores que interveñen nos ecosistemas. Bueno, pois vamos a falar dos factores que interveñen no ecosistema. O primeiro que temos que facer é definir que é un factor. E un factor é todo aquelo que caracteriza aos componentes dun ecosistema. Acordádevos que os componentes dun ecosistema eran dous. Por un lado estaba o biotopo e por outro lado a biocenose, vale? Esos son os componentes dun ecosistema. Pois todo aquilo que caracteriza a ese biotopo e a esa biocenose e que inflúe en calquera dos dous é o que lle chamamos factor. E os factores, a súa vez, se clasifican en dous grandes grupos. Os factores abióticos e os factores bióticos. Vamos a analizar que é isto. Primeiro vamos a analizar a palabra, como facemos sempre, antes de empezar a explicar. Abiótico. Biótico fai referencia a bio. Bio xa sabemos que significa vida, bioloxía, a ciencia que estudia a vida. Se lle poñemos o prefixo adiante, o que significa é que non, neste caso, que non ten vida. Pois os factores abióticos son todas aqueles características dos ecosistemas que non teñen vida. En cambio, os factores bióticos serían todos esos factores con vida que temos nos ecosistemas. Vamos a definilo agora con máis detalle. Os factores abióticos, polo tanto, que son? Pois son as condicións físico-químicas que caracterizan o biotopo. E é algo importantísimo, porque dependendo desas condicións van a permitir que uns seres vivos e non outros vivan nese biotopo determinado, nese medio concreto. E ademais que estean perfectamente adaptados. En cambio, os factores bióticos podemos falar que son, ou podemos decir que son os propios seres vivos, vale? Pero non solamente son os seres vivos, senón tamén, acordádevos, importantísimo, os seres vivos e as relacións que se establecen entre eles, vale? Uns cos outros, da mesma especie ou de distintas especies. Vamos a ver agora un pouquiño, vamos a explicar con un pouquiño máis de detalle que son estos dos factores abióticos. Como vos decía, esos factores abióticos son as condicións físico-químicas que hai no biotopo. Pois é importante saber que os factores abióticos, que vamos a ver agora algún exemplo deles, pois non me van a influir do mesmo xeito se estamos falando dun ecosistema terrestre ou se estamos falando dun ecosistema acuático. Vamos a empezar por un ecosistema terrestre. No medio terrestre, algúns dos factores abióticos máis limitantes, digamos, vale, que van a condicionar máis a vida de determinados seres vivos neles, son a temperatura. A temperatura influe moitísimo na distribución dos animais e das plantas, porque afecta directamente a súa supervivencia. Outro factor abiótico moi importante no medio terrestre é a humidade, porque xa sabemos todos que sen auga non hai vida. Polo tanto, este sí que é un factor limitante importantísimo dentro do medio terrestre. E outro tamén moi importante, a composición do solo, vale? Pois todas estas primeiros eslabóns das cadeas tróficas, como son as plantas, vale? Dentro dos ecosistemas terrestres, pois necesitan ter determinadas sales minerais pois nese sustrato, nese solo. Por lo tanto, vai a determinar moitísimo a composición do solo as plantas que poden, plantas, entendemos, tanto pequenas ervas, como matos, como arbustos e como grandes árbores, vale? Pois esa composición do solo vai a determinar moitísimo que plantas van a poder vivir aí. En cambio, no medio acuático, sí que é certo que é importante tamén a temperatura. A humidade, lóxicamente, no medio acuático non ten importancia ninguna, porque están rodeados por auga e o propio medio. A composición do solo non, pero si a composición da auga tamén sería algo importante. Pero digamos que estes factores abióticos que acabamos de explicar no medio terrestre, nun medio acuático non son tan importantes. En cambio, hai outros factores que son moitísimo máis limitantes neste medio, como pode ser, por exemplo, a luz. No exemplo que vos puxen eu aquí, pois non é tampouco algo que sea importantísimo, porque é un río de augas someras, é dicir, de augas de poucas profundidade, e a luz do sol atravesa sen problema. Pero se pensamos nun ecosistema oceánico, pois a partir dos 200 metros, vale, prácticamente a escuridade é total. Entón, esa luz vai a caracterizar moitísimo, vale, vai a determinar moitísimo os seres vivos que vivan nunha zona, na zona de luz, que se chama zona fótica, ou na zona onde non hai luz.
Outro factor abiótico importantísimo nos medios acuáticos é a salinidade. Pois moitísimas especies están adaptadas a medios ou a augas doces, vale, con moi pouquiña salinidade. En cambio, moitas outras están adaptadas a medios a salinidades moitísimo máis altas, vale? Esas especies mariñas resisten ata 35 gramos por cada litro de auga, vale? 300 gramos de sal por cada litro de auga. Por lo tanto, a salinidade é un factor abiótico importantísimo tamén nos medios acuáticos. E outro tamén importante sería a presión. Por exemplo, nos ecosistemas terrestres, pois a forza que exerce o aire sobre as nosas cabezas prácticamente non a notamos. En cambio, os animais que viven, sobre todo nas zonas oceánicas, esa presión sí que a notan moitísimo, vale? E non todos eles están adaptados a vivir a grandes profundidades. Vamos a disarxar os factores abióticos e vamos a meternos a explicar con máis detalle os factores bióticos. Acordádevos que os factores bióticos eran os propios seres vivos e as relacións que se establecían entre eles. Esas relacións poden ser de dous tipos. Por un lado, as relacións intraespecíficas. Que son estas? Pois son as relacións que se establecen entre seres vivos da mesma especie, porque intra, vale, se analizamos a palabra, intra significa dentro da especie. E basicamente son tres. Por un lado, a familia. A familia pois, é unha relación que está constituída basicamente por un macho, unha femia e a súa descendencia. Hai diferentes tipos de familia, hai familias monógamas, un macho e unha femia solo con todas as súas crías, polígamas, normalmente un macho con varias femias, vale? Hai matriarcados, son por unha relación onde prácticamente son todas femias, vale? Emparentadas entre sí coas súas crías. Estes serían os tipos máis básicos de familias. Outra relación que se pode establecer entre individuos da mesma especie é o que lle chamamos sociedades, que tamén é unha reunión de individuos, pero de familias distintas, xa non están emparentados, como no caso anterior. E por que se xuntan? Pois porque queren conseguir un obxectivo concreto. Que obxectivo pode ser ese? Pois pode ser, por exemplo, protexerse dun depredador, vale? Para evitar que os coman. Pode ser búsqueda de alimento. Mira moitísimo máis centos de ollos no medio dos desertos mariños que tan só dous. Normalmente as sociedades poden ser tamén de dous tipos, vale? Hai sociedades que lle chamamos gregarias, como esta que vos puxen aquí no exemplo, este banco de peixes, vale? As mandas de animais, por exemplo, pois unha manda de cebras nas chaeras africanas. E outro tipo de sociedades serían as sociedades estatais. E as sociedades estatais son aquelas que se establecen en determinadas especies, como por exemplo as abellas, as termites, as vespas, as formigas, é dicir, son todas da mesma especie, pero dentro desa mesma especie hai individuos con diferencias anatómicas e fisiolóxicas, vale? Por qué? Porque hai unha diferenciación do traballo. Por exemplo, no caso das abellas temos a raíña, que única e exclusivamente se encarga de poñer os ovos, e as obreiras, que se encargan de cuidar das crías, facer o mel, libar as flores, e despois estarían, por exemplo, os zánganos, que simplemente se dedican tamén á reproducción. E por último, outra das relacións intraespecíficas sería a territorialidade. Esta é unha relación moi importante tamén, vale? Porque o que evita é que dentro de un mesmo espacio haxa moitos individuos da mesma especie. Por qué? Porque se hai moitos individuos da mesma especie, o que vai a pasar é que van a competir polos recursos, por exemplo, un recurso pode ser o alimento, e poden chegar a agotalo. Por lo tanto, esa relación de territorialidade tamén axuda a ese equilibrio dentro dos ecosistemas. Outro tipo de relacións serían as relacións interespecíficas. E as relacións interespecíficas serían xa entre especies distintas. No voso libro as clasifican dous grandes grupos, o que lle chama relacións positivas e relacións negativas. Vamos ir explicándonos. Eu puxen aquí varios exemplos. As relacións positivas son aquelas relacións en que os individuos que se asocian saen gañando. Os dous sacan un beneficio, vale? Entón, esas clasificámonas como relacións positivas. Ou, ao mellor, un gana e outro, pois, digamos que nin lle vai nin lle ven.
En cambio, as relacións negativas son aquelas relacións nas que algún das dúas especies que se asocian sale perdendo. Vamos a ir mirando exemplos de cada unha. Dentro de relacións positivas, pois a primeira que temos aí no libro é o mutualismo. O mutualismo que ocorre, pois dous ou máis individuos, poden ser máis de dous tamén, xúntanse, vale, porque os dous beneficianse. Eu vos puxen aquí un exemplo que xa todos temos que recordar, porque xa o estudamos, que era o lique. Vale? O lique, se vos acordades, estaba formado por un alga e por un fungo. Por que saían gañando a alga e por que saía gañando o fungo? Pois mirade, o fungo aproveitábase da materia orgánica que creaba a alga gracias á fotosíntese, por lo tanto, obtén comida gratis. Que lle dá a cambio o fungo a alga? Lle dá auga, lle dá humidade, e así a alga pode vivir pois fora da auga, neste caso pois nunha cortiza dunha árbore. Un caso concreto de mutualismo, un exemplo típico de mutualismo é a simbiose, vale? Se vos poño o exemplo do peixe Nemo e a anémona, vale? A diferencia de mutualismo e simbiose é que o mutualismo é unha relación de por vida. No momento que se asocian, van a estar xuntos toda a súa vida. En cambio, a simbiose é unha asociación puntual, vale? Nun determinado momento da súa vida, esas especies xúntanse porque sacan algún beneficio. Outro exemplo de relación positiva é o comensalismo. No comensalismo, solamente hai unha especie que é beneficiada, que é a que lle chamamos comensal. E a outra, en cambio, que lle chamamos patrón, non resulta afectada. É dicir, non lle produce ningún dano, nin lle produce ningún beneficio. Por iso, en vez de poñer un máis máis, como no caso do mutualismo, poñemos un máis cero, porque o comensal sí que gaña, en cambio, o patrón, pois digamos que é unha relación neutra totalmente para ele. Dentro xa das relacións negativas, un exemplo tamén típico é o da competencia. Eu aquí neste caso, pusemos exemplos de algas, de fungos, de animais, aquí vos puse un exemplo dun bosque. Nun bosque temos árbores de diferentes especies, por exemplo, pois un castiñeiro e un carballo. E estas especies distintas compiten entre elas tamén por obter un recurso. Neste caso, pola luz do sol, vamos a imaginar, vale? Por que se di que as dúas salen perdendo? Por que poñemos que son negativo ou menos? Porque realmente as dúas perden, as dúas especies perden, vale? En comparación a se estivesen elas solas, porque todo o recurso sería para unha delas. E ao estar as dúas, teñen que competir por ese recurso, teñen que loitar por ese recurso. Por lo tanto, o balance é negativo para as dúas especies. Outro exemplo clarísimo é o da depredación. Un individuo, que o depredador, lóxicamente, é o que vai a gañar positivo, é o que se encarga de cazar, de capturar a outro, que é o que vai a ser a presa, e, polo tanto, este é o que vai a seguir perdendo, positivo e negativo. E outro exemplo, que aínda que no libro de texto non ven, pero como xa falamos varias veces do parasitismo, pois ao longo dos temas pasados, pois vamos a recordalo. Que pasa no parasitismo? Pois a relación, non a puxen aquí, acabo de darme conta que olvideime, pero é a mesma relación que na depredación, positivo-negativo. Hai un individuo que gaña, o parásito, porque vive a costa de outro, que lle chamamos hóspede, vale? E a ese hóspede o presudica gravemente. Incluso pode chegar a matalo. Bueno, chicos, aquí acaba a explicación de hoxe. Ora que ides a ter que facer vos, pois vai a ser, como sempre, ler as dúas páxinas que acabo de explicar, vale? Xa vos vou a deixar tamén todo na actividade, serían, recordo, páxina 260 e páxina 261, e o que tedes que facer é un pequeno esquema, vale? Os factores abióticos non fai falta que os expliquedes con moito detalle, porque os factores abióticos son moitísimos e son moi distintos tanto no medio terrestre como no medio acuático, vale? Entón, simplemente que queden indicados nese esquema, pero sí que nas relacións interespecíficas e intraespecíficas quero que definades cada unha delas e ademais que poñades exemplos concretos de seres vivos que teñen esa relación.